famoso entroido no se híbila verde. Hola, un curso máis estou aquí no Cole Vila Verde para celebrar o entroido. Mas ando algo amolado porque por segundo ano non podemos celebrarlo como sempre, como é tradicional. Está sendo diferente, pero entretido e divertido. Teño a toda a rapazada, profes e demais, enleadas e enleados toda a semana cos meus mandados. Este ano inspirámonos no mundo da arte. Será un segredo ata o venres. Cada día traerán algo que represente a persoa ou obra elixida. E o venres virán con todo e descubriremos a quen ou que representan. Pedinlles que trouxeran o luns, algo nas mans ou nos brazos. O martes, algo no peito ou no tronco. O mércores, nas pernas ou nos pés. O xoves, algo na cabeza ou na cara. E o venres, todo xunto. Ademais, cada aula agasallou-me cunha pluma. Nela escribiron unha palabra, unha frase, unha petición relacionada coas emocións. Felicidade. Mimos para todos e todas. Apertas. Bicos. Agarimos. Amizade. A beleza do entroido. O entroido e ledicia. Ledicia, felicidade, emoción, risas, festa, ilusión. Trátame como queres que te trate. Sorrisos e flores. O entroido é alegría e diversión. Alegría, felicidade, honestidade, esperanza, liberdade, amizade, respeto, amor. Se te disfrazas con arte, moi lonxe pode levarte, para que o pases xeñal e podas ir a Marte. Cando vexas galiñas da miña avoa, recordarei o galiño da miña escola. Empatía, ponte no meu lugar. Vilaverdiño, dache amor se ti es bo. O entroido é un día moi musical, está cheo de felicidade, é xenial. Canta arte nas plumas. Mirade que maravilla. Agora sí que estou riquiño. O venres, último día de festa no cole, gozamos dunha deliciosa merenda con doces típicos do entroido. Orellas, filloas, flores e rosquillas a cachón. Amenizada cunha boa música. Despois veremos e escoitaremos o xuízo ao galo. Sí, o meu xuízo. Xa sabedes que o entroido é unha festa de renovación, que hai que botar fora todo o malo que pasou dende o entroido pasado. Así que hai que culpar a alguén do malo e xulgalo. E como a todos os anos, ese alguén son eu, o galo Vilaverdiño. O alumnado de sexto preparou as coplas do xuízo. E din moitas veces, culpámoste Vilaverdiño. Culpámoste Vilaverdiño, non queremos máis filas. Xa estamos fartos tamén do xele da mascarilla. Culpámoste, Vilaverdiño, polo pouco tempo de recreo, polo tanto tempo de clase que me dá moito mareo. Culpámoste, Vilaverdiño, por tirar no parque da nosa infancia, no que tanto xogamos e con tanta constancia. Vilaverdiño, culpates de que a nosa internet mal funcione. De seguir así, vas a ser un mal cicerone. Culpámoste, Vilaverdiño, polas obras que hai na rúa. Fan ruido todo o día ata cando sai a lúa.
Vilaverdiño, tes a culpa de que haxa moito ruido. Se están a traballar as máquinas, non podo quedar dormido. Culpámoste, Vilaverdiño, polas obras do alcalde Lores, que os barrios das aforas teñen pouco cariño. E no centro da cidade decora todo ata con luces de cores. Culpámoste, Vilaverdiño, por ter a Pontevedra olvidada. Somos moitos para unha cancha e por iso sempre está moi solicitada. Culpámoste, Vilaverdiño, por ter pouco corazón. Os nenos de Pontevedra faltanos piscina pa un chapuzón. Culpámoste, Vilaverdiño, pola chuvia en Galicia. Non nos asusta a chuvia, non nos é ninguna ledicia. Tamén sabemos que se non chove ven a sequía, e tampouco nos gusta. Pero xa sabemos que os galegos non nos asusta. Vilaverdiño, culpámoste polo paro, que estamos ignorando e é un problema claro. Culpámoste, Vilaverdiño, a COVID trouxeches. Queremos que te marches polo daño que fixeches. Culpámoste, Vilaverdiño, porque no mundo hai sequía. A xente necesita auga, se non morren cada día. Culpámoste, Vilaverdiño, por esta guerra por vir. A xente xa está asustada, mais temos que persistir. Culpámoste, Vilaverdiño, por tantas ameazas de guerra. A ver se nos entra o sentidiño, que nos gusta moito na terra. Culpámoste, Vilaverdiño, porque o mundo está empeorando. A paz non chega e a xente está cambiando. Vilaverdiño, tes a culpa de que os mares son contaminados, as árbores non crecen e os animais son maltratados. Culpámoste, Vilaverdiño, dos problemas medioambientais, porque iso é un problema que me molesta a min e aos demais. Culpámoste, Vilaverdiño, polos animais sen casa, por aqueles tan pequenos que ás veces lle dan caza. Ti, Vilaverdiño, és o culpable de que no mundo haxa maldade. Así que eu pídoche que ao fin haxa bondade. Vilaverdiño, tes a culpa do maltrato animal. A xente non nos coida e iso está moi mal. Culpámoste, Vilaverdiño, polos casos do coronavirus, que se seguimos así, teremos que instalar o antivirus. Culpámoste, Vilaverdiño, por todo o que ocurriu. Ponlles fácil o camiño á xente que sufriu. Culpámoste, Vilaverdiño, da fundir o Vila de Pitanxo. Antes de ir a Terranova, mellor foran a Rianxo. Culpámoste, Vilaverdiño, por toda a contaminación. As pobres árbores sufren, pon a túa colaboración. Vilaverdiño, tes a culpa polos exames e o estrés. Temos que estudiar moito para poder pasar de nivel. O alumnado de terceiro e cuarto recolleu as miñas últimas vontades, que son moi simpáticas. Ao alcalde de Pontevedra deixolle o meu peteiro para que faga un rueiro. A meus pais deixolle o meu corazón para que fagan un avión. Aos meus amigos deixolle a miña cresta para que fagan unha festa. Deixo ao alumnado de terceiro as miñas divisións para que delas aprendades un montón. Aos meus amigos de terceiro deixolles o meu corazón para que na clase non berren sen razón. Deixo a miña máscara ao alumnado de terceiro para que non collan un virus durante un ano enteiro. Aos meus alumnos deixolles a miña aula para que así non repitan primaria. Aos de cuarto deixolles a miña tristeza para que falen e rimen con destreza. O alumnado de cuarto deixolle o meu xersei para que poidan aprender e sempre sacar 10. Os alumnos de quinto deixolle as miñas plumas para que vexen cousas grandes, pequenas e moi chulas. Deixolle a Paco a cola para que sexa o que máis mola. Os nenos e nenas de 3 anos deixolle o peteiro para falar e perdan a vergoña e poidan aprobar. Deixolles o meu peteiro aos de primeiro para tocar segundo e pasar directos a terceiro. Deixolle as miñas patas o alumnado de primeiro. O alumnado de quinto é o que me acompaña cando me despido. Cántame as ladaíñas que compón. Escoitade. Era un galo moi riquiño, tiñámoslle moito cariño. Buá, buá, buá. O galo Vilaverdiño é moi colorido, tamén ten un bo sorriso, dame pena cando queiman ao pobre Vilaverdiño.
O galo vilaverdiño é o noso amiguiño. Ten as patas pequeniñas, pero o corazón grandiño. Dame moita pena queimalo, porque me axudou durante moitos anos. Pensando no volcán, o galo dame igual. É un galo malo, é necesario queimalo. Bailamos ao seu redor, con dor de corazón. Pobre vilaverdiño, mentiroso pero riquiño. O galo vilaverdiño ten moitos amiguiños, é un galo moi riquiño, aínda que é un larpeiriño. O galo vilaverdiño está cheo a noso oíño. Un día o sacamos, entre todos o queimamos. Todos os anos o queimaremos, pero nunca o esqueceremos, porque aínda que sexa mentireiro, sempre o queremos. O galo vilaverdiño danlle moito cariño, pero cando chega entroido o queimamos todiño. Dame pena cando queiman e ao pobre o condenan. Bailaremos ese día.
o venres. Ao final da mañá cumprirás a sentenza. Retornarei a Mascotilandia e regresarei o próximo curso con algunha que outra novidade para a celebración. Feliz e divertido entroido para todas as artistas e os artistas deste ano.